Boiro Novo tamén ofreceu esta mañá unha rolda de prensa no municipio boirense. Segundo sinalou esta formación política, certas mocións aprobadas por unanimidade non foron levadas a cabo polo executivo local. Salientan, ademais, que se presentou unha moción para cobrarlle as entidades financieras do municipio o uso dos caixeiros. Boiro Novo ofreceu esta mañá unha rolda de prensa no municipio de Boiro. A formación política sinala que certas mocións aprobadas por unanimidade non foron levadas a cabo polo executivo local. Estamos durante este mes de marzo facendo un recopilatorio de todo o traballo feito por Boiro Novo nesta legislatura e todas aquelas cuestións que, a pesar de ser aprobadas por unanimidade pola Corporación Municipal, pois non se executaron por parte do Goberno do Partido Popular. Neste caso, poñemos de manifesto que hai unha moción que se aprobou a iniciativa de Boiro Novo na Corporación Municipal no ano 2016, que consistía en algo tan básico como que non hai ciudadanos nin empresas de primeira e de segunda, senón que todas aquelas empresas, cidadáns que utilicen o dominio público, que utilicen as aceras do noso concello, teñen a obriga pois, de contribuir aos recursos municipais. Salientan, ademais, que se presentou unha moción para cobrar as entidades financieras do municipio o uso dos caixeiros. No seu día, Boiro Novo presentou unha moción na Corporación Municipal que exixía que se lle cobrara, como así o establece a Lei das Facendas Locais, e o uso dos caixeiros automáticos ás entidades financieiras que existen no noso concello. Son moitos os concellos que están facendo esta recaudación, que non é outra cousa que poñer en igualdade de condicións pois, a un pequeno autónomo que ten unha terraza no noso concello ou un pequeno comercio que poda ter un expositor na rúa e que o poña en pé de igualdade con respecto ás entidades financieras. Boiro Novo considerou que isto debe levarse a cabo a igual que as empresas do municipio tamén contribúen coas arcas municipais.